Ben, pois hoxe temos nos nosos estudios unha vez máis o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que co que estamos imos a falar de temas que atinxen evidentemente o Concello de Cerceda e a súa xestión. Un programa que de cando en vez o facemos e hoxe toca o turno imos aproveitar precisamente para facerlle preguntas. Alcalde, que tal? Bo día. Bo día. Bueno, pois se lle parece, non sei canto tempo fai que non ven a charla co alcalde, pero sí temos contacto con vostede habitualmente. Fai pouco, pois, inauguracións, presentacións, actos, incluso vostede falou con nós tamén persoalmente polo tema de esa liña de alta tensión, etc. Destes temas vamos a abordalos todos, pero antes de falar deso, sí queremos, quero recordarlle que seguramente si o ten presente, que fai poucos días fixo 5 anos no seu posto de alcalde, queremos que nos faga eso, unha valoración, porque son 5 anos, semella menos, pero 5 anos ten que ter bastante condensación, non? Moi esquemáticamente, o certo é que eu teño moito que agradecer. Cando hai un equipo unido, cando hai unha visión estratégica e un proxecto, e cando se respalda un líder, neste caso que son eu, pois evidentemente cando hai éxito en política. Podemos facer unha revisión aos distintos proxectos políticos que se levan desenvolto en todos os eidos, a nivel estatal, a nivel europeo, a nivel autonómico, a nivel local, en moitos concellos. Normalmente, cando se una iso, que haxa un líder respaldado, que eu sentín respaldado, é moito. Que haxa un proxecto, unha visión estratégica de mellora, pois no noso caso, en servizos sociais, en infraestructuras, en industria, e que haxa un equipo unido, normalmente saen as cousas ben, non? E iso é fundamental. Calquera proxecto político que se revise, sempre se deben atender a eses tres factores, porque son o ABC do éxito e ao final de poder entrar nunha comunión coa sociedade a que representas, que ao final somos unha mostra desa sociedade, tratamos de ser o máis representativos posible e de que a xente se identifique o máximo posible con nós. Nestes anos, con moitas dificultades, que as houbo, non cabe dúbida, por un lado a pandemia, a COVID-19, por outro lado, no seu día a guerra de Ucraína, con todo o que causou a nivel do incremento nos prezos e nas suministracións. Por outra banda, tamén un fito moi importante foi o peche da central térmica, coas consecuencias económicas nas que derivou. Pese a todo iso, eu creo que se mellorou moito en moitos ámbitos. En mobilidade peonil, nos edificios públicos e nos seus usos, que hai que seguir mellorando, non cabe dúbida. En accesibilidade, especialmente aos ámbitos públicos nos que se traballa na sanidade e na educación. En servizos sociais, seguíronse acadando novas cotas, se ben, como sempre digo, camiñábamos xa a ombreiros de xigantes, porque levase feito moito nese eido aí no noso concello e facendo sempre preto da xente, buscando o equilibrio e o progreso, buscando que haxa desenvolvemento económico privado no noso concello, pero que todo iso sirva para detraer tamén recursos públicos, emprego, e sempre que se faga dende un enfoque sostible. Esa foi a nosa filosofía, foi un discurso que se mantivo, sábelo ti ben, dende un principio, da miña presencia na alcaldía, e que recolle tamén parte da esencia do que se viña facendo nos anos anteriores, non? Porque se os anos anteriores tiveron éxito electoral, se os anos anteriores acadaron a satisfacción dunha maioría importante da poboación da xente de Cerceda, evidentemente eu non podía rachar con todo iso. É certo que é como un río, non? Pasa polo mesmo cauce que onte, probablemente non pasa a mesma auga, e ao final, en calquera cousa na política ou na vida que analicemos, todo é unha combinación de permanencia e de cambio. Nese sentido, pois, houbo determinadas ideas que permaneceron e outras vanse modificando tamén e adaptando a unha realidade que, como ben sabemos todas e todos, é moi cambiante. Ben, en ese aspecto a nivel personal podemos interpretar que está satisfeito e de feito hasta se enfrentou a unhas eleccións que aínda non se enfrentara e conseguiu uns resultados que non se coñecían, ou os resultados máis grandes que hubo nunha maioría aquí en Cerceda. Eso supoño que respaldará un pouco ou se será un realizado, non? Bueno, pero independentemente diso, eu disfruto moitísimo. Pero ao final é como un examen, ao final é como un examen que ten que pasar. É como un examen, non? Pero non podemos estar sempre tamén recreándonos no resultado. O sea, eu ao día seguinte xa estou mirando adiante con novos retos e disfrutando moito. Sempre insisto niso, pero é algo que disfruto moitísimo. O exercicio da alcaldía, poder estar en contacto coa xente, calquera comparecencia pública, sexan entrevistas que se dan aquí, outro tipo de actos, plenos, sempre disfrutamos moito do que facemos e eu creo que iso é absolutamente fundamental, porque se non se goza
do traballo que desenvolves, é moi difícil facelo ben. Eu sempre lle digo á xente nova que busque a combinación entre aquilo que lle gusta e que se lle dá ben. Lóxicamente, a min este exercicio gústame. Que se me dea ben ou non, xe é algo que terá que valorar a xente. Eu, nese sentido, pois sempre me sentín moi querido, moi respaldado, e con ese empuxe que a sociedade nos ofrece, seguimos traballando, non? Con toda a ilusión do mundo. É certo que dun modo, quizáis, máis tranquilo e máis liberado que foron os inicios. Os inicios foron moi convulsos por determinadas circunstancias políticas que se deran, despois, ainda encima, viñeron todos eses obstáculos que temos comentado, como é a COVID, volvo a insistir, a suba dos prezos que se dou con toda a situación internacional que se estaba vertebrando especialmente sobre Europa, e tamén o peche da central térmica. É certo que no presente mandato, se tivera que destacar especialmente un fito negativo, sería o feito de estar sin interventora boa parte do 2023 e boa parte do 2024, que naquele momento supuxo unha limitación moi importante. Tamén superada, e nese sentido seguimos mirando adiante, non? Eu creo que nas situacións favorables todo o mundo pode sacar moito partido, pero precisamente facerlle fronte aos obstáculos fomenta ese concepto que eu lle dou tanta importancia, que é a resiliencia, e creo que sempre fomos moi resilientes, que temos un ánimo moi positivo, e con esa idea vamos a seguir traballando polo ben das veciñas e dos veciños, que ao final é o que nos fai estar aquí. Esa concepción de servicio público que é fundamental para o exercicio da política. Ben, pois avanzamos, alcalde. Facer fronte a obstáculos, por exemplo, ten que facer a un xa, déximos a falar, hai cousas positivas e outras que poden dar dores de cabeza, como en este caso a liña de alta tensión Bustelo-Baralláns, que sabemos que está vostede pendente, as alegacións, que isto que non pase por aquí ou que se pase de unhas determinadas maneiras, non? Como está este tema, alcalde? Mira, é moi importante, a propósito do concepto do que eu antes falaba de equilibrio do progreso, a disquisición que se pode facer con respecto á liña de alta tensión Bustelo-Baralláns. Por qué? Porque nós sempre falamos dese desenvolvemento económico que ten que xerar emprego, que ten que xerar riqueza, ingresos públicos e que ten que xerar sostibilidade. Desde logo, ese proxecto eólico que a liña de alta tensión que ocasiona non xera emprego e non é sostible. Iso é o que fai do noso goberno un goberno tremendamente previsible. Por qué? Porque cando algo xera riqueza a nivel privado, pero non xera emprego, nin é sostible, vai nos ter en contra, non? E nese sentido nós valoramos moi favorablemente, sobre todo que no seu día, cando, pois, ante as distintas persoas que un pouco buscando posicionarse neste tema, nos preguntaban, oye, cal é a posición do Concello? Nós aclarámoslo, e incluso fixemos público, sen dúbida é en contra. É en contra, porque pasa por preto de núcleos de población, podendo evitalo, poderíase incluso soterrar, iso non é bo para a saúde, iso é ademais arriesgado a nivel de política contra incendios, porque non se está traballando en aglutinar distintas liñas e poder aproveitalas, senón que se está tecendo toda unha tea de araña que non é nada favorable para o territorio, nin para Cerceda, nin para Galicia, e nós valoramos tamén o feito de que a partir de aí, incluso outros concellos tamén se puxeron en contacto con nós, e fíxose moita forza en contra desa liña de alta tensión, e obviamente non depende de min, nin categóricamente podo afirmar nada, porque non deixa de ser un acto reglado, que ten que ser acorde á lei. A día de hoxe, si é certo que o que me chega por distintos expertos que estamos consultando é que seguramente esa liña sufra transformacións en favor da xente. Iso é algo que se está comentando, e incluso Paula Uría, directora xeral na Xunta de Galicia, sobre a materia, o aclarou non fai moito, que seguramente podería sufrir transformacións e que non lle caiba dúbida a ninguén que nese sentido a administración pública, os concellos, tanto nós como outros moitos, Coristanco, a Laracha, Carballo, que se opuxeron claramente a esa línea, tamén teñen unha afectación e teñen unha incidencia nese sentido, porque ao final son o recipiente da soberanía local de cada lugar. E aí a importancia que temos representar a xente e tratar de facer forza en favor do interés público das nosas veciñas e dos nosos veciños, que ten que ser sempre o noso cometido máis presente. Ben, pois avanzamos, alcalde, porque hai máis temas. A parte deste, que supoño que agora estará pendente de como vai evolucionando, non? O tema de alta tensión, si estamos pendentes tamén da transición xusta, de todo o que vai a supoñer para o seu Concello. Falaba vostede pois desa sostibilidade, traballo, empresa, industria e todo que sexa pois este na súa xusta medida, non?
como está? Hubo un acto a semana pasada, fai 2 semanas, mellor dito, hubo un acto donde, de novo, o delegado do goberno se achegou aquí para decir que Cerceda vai a ser o seu centro de inversións, ou igual que en Asponte, supoño, non? Sí, o certo é que o primeiro nudo que sae a concurso de transición xusta en Galicia é o da Cerceda. O cal nós temos que agradecer ser pioneiros nese sentido, incluso a primeira visita da nova directora do Instituto de Transición Xusta, Ministerio de Transición Ecolóxica, a Galicia, foi a Cerceda, pero é que ademais a primeira visita en España foi a Galicia, o cal creo que son fitos interesantes e que marcan un pouco pois, o peso político a través do cal estamos vertebrando isto, que é un peso político que leva derivado en 20 millóns consignados para o Concello de Cerceda. Sí, é certo que moitos pendentes... En que se traduce? Pois o que se ven traducindo é, no seu día, a reforma do Centro Social de Xesteda veu con fondos do Instituto de Transición Xusta. E a consignación que hai agora de 1.200.000 euros para as placas fotovoltaicas do Parque Acuático tamén foi un proxecto ben considerado polo Instituto de Transición Xusta a hora de financialo. O incremento e mellora do paseo fluvial do río Cabancos no Acevedo exactamente igual. E despois hai 5 proxectos empresariais que de momento teñen consignada unha axuda por parte do Instituto de Transición Xusta maior aos 3 millóns de euros que derivaría nun investimento de 16 millóns de euros e 60 empregos aproximadamente. Cando falamos da planta de hidróxeno verde, tamén ten reservados do PERTE 15 millóns de euros. Agora mesmo estáse tramitando. Nós, lóxicamente, facemos presión, e o outro día que tivestes ocasión de estar no viveiro de empresas, pois seguro que poidestes escoitar, en que a transición sexa rápida. Porque para ser xusta ten que ser rápida. Galicia neste momento está perdendo moitísimas oportunidades, vémolo no caso, por exemplo, do dato que citaba outro día, de Caragón, simplemente no último ano xa atraiu confirmados 10 veces máis proxectos a nivel de cuantía monetaria que a propia Galicia, e iso é algo sintomático, e tamén a aposta por enerxías renovables que se está facendo ao longo de Europa. Galicia ten un recurso moi importante que é o vento, ten un recurso moi importante que é a auga. A nivel sostible, lóxicamente, hai que mirar de desenvolvelo. E insisto, a nivel sostible. A liña de alta tensión de Bustelos-Baralláns, desde logo, non é sostible como ben antes reportamos. Entón, por un lado está a saída dese nudo de conexión dos 408 megavatios, os que se van poder presentar proxectos que ao final busquen cuestións que favorezan o interés común. Emprego, autoconsumo, plans de formación, son fitos que se van a valorar e nós é algo que defendemos completamente, porque iso é, ao final, o que fai que redunde a transición ecolóxica non só nese desenvolvemento privado, senón tamén no interés de todos e de todas, que é o que debemos defender. Por outro lado, esas axudas públicas e tamén para investimentos privados que se levan consignado no noso territorio, 20 millóns de euros, e por que non decilo, tamén non só no noso territorio, senón tamén noutros concellos que están neste momento integrados no convenio de transición xusta de Meirama, que é Ordes, Carral, Larache e Tordoia, que lóxicamente o desenvolvemento territorial e comarcal sempre o valoramos favorablemente. Se ben é certo que da propia comarca de Ordes son Ordes e Tordoia. E por outro lado, tamén o acto serviu para un espacio de coworking, non? De outros determinados proxectos que se veñen traballando, que lóxicamente terán que xerar emprego, terán que ser sostibles, terán que xerar ingresos públicos. Non quero anticipar nada de momento sobre esos proxectos empresariales, basicamente porque hai determinadas cuestións que son confidenciais, que teñen que ir vendo, teñen que ir investigando tamén cal é un pouco a disposición do terreo para poder facelo. Pero, sen dúbida, a transición ecolóxica vai traer desenvolvemento, vai traer emprego, vai traer ingresos, e teno que facer do xeito máis sostible posible, e teno que facer dun xeito rápido, que iso é absolutamente fundamental. Pero xa digo que proxectos vinculados ao metanol, proxectos vinculados tamén a un posible centro de datos que están agora moi de moda con todo isto de Amazon, das ventas por internet e da realidade de internet, que ao final demanda ese tipo de instalacións, estánse valorando instalar en Cerceda. De aí a nosa determinación, non só no seu día, en valorar positivamente e facer forza en que ao final esa parte industrial que a cal conta Naturgy pasara a ser solo empresarial de Galicia na zona da central, senón tamén na recalificación que se fixo da zona Acevedo-Cobeláns e nas nosas conversacións con suelos empresariales del Atlántico para que se desenvolva ese terreo e, lóxicamente, a propia suelos empresariales del Atlántico está falando habitualmente con ese tipo de proxectos para facelos partícipes dese proceso que, lóxicamente, vai ter que levar a cabo
a través dunha expropiación e tamén a través dunha urbanización, que depende dunha serie de financiamento que, lóxicamente, o Concello, cos seus propios medios, non pode facer. Nós poderíamos desenvolver esas 43 hectáreas por fases, en 8 fases, quizáis en 3 fases, pero iso ralentizaría moitísimo o proceso e, como antes decía, é fundamental ser rápidos para que a transición ecolóxica sexa xusta. Cando vostede dice rápidos, en canto tempo podría ser rápidos? Bueno, depende de que espazo estemos falando, non? Hai moitos proxectos. Por un lado está todo o que se coce con respecto ao lago das Encrobas, que, sen dúbida, máis lento do que a min me houbera gustado. E aí seguimos insistindo. Por outro lado, está o proxecto de hidróxeno verde que iría nesa parte vencellada á central. Por outro lado, están os proxectos, nalgúns casos financiados polo Instituto de Transición Xusta, outros que se están traballando, que terían que buscar outros espazos, ou ben anexos a Sogama, ou ben incluso nesa parte recalificada das 43 hectáreas. Por outro lado, están as axudas públicas. Con isto quero decir que a transición ecolóxica nunca vai ir ao unísono. Hai distintas dimensións, tanto do ámbito público como do ámbito privado, e despois hai un fito, do cal eu, desde logo, non estou en contra, é o que ven traballando a Xunta dos plans e dos proxectos de interés estratégico, nos cales, pois, con unha determinada cantidade de inversión e con unha determinada cantidade de empregos, pasará a propia Xunta incluso a expropiar e a recalificar terreo. Eu todo o que sexan aras a vencer a lentitude da burocracia, e que se faga en favor da xente e en favor do desenvolvemento económico e que ese desenvolvemento económico redunde en beneficio para a maioría social, vou estar a favor, sempre, independentemente de onde veña. Por lo tanto, nós iso valorámoslo moi positivamente, e incluso cando distintos proxectos falan co Concello de Cerceda para poder desenvolverse aquí, tamén nos informamos, lóxicamente, desa posibilidade que hai. Entón, vamos valorando todo un pouco no seu conxunto. E despois non ten nada que ver, pero tamén están as 10 hectáreas que se recalificaron no seu día na Areosa, que van a servir para desenvolvemento industrial. Está pendente aínda saber cal vai a ser, pero, bueno, habrá que vixilar. Os procesos, lóxicamente, terán que ser sostibles. Cada cuestión que ten unha afectación ambiental, precisamente, ten que pasar por unha declaración de impacto ambiental, ten que pasar tamén polo filtro da propia tramitación do Concello, e ben ordenadiño, paso a paso, pensando no interés de todos, temos que ir traballando. Sin dúda, estes procesos sempre son lentos, pero, como ben rezo dito, as cousas de Palacio van despacio. Sí, sí. máis vale tarde que nunca. Efectivamente. Bueno, pois seguimos, alcalde. Hai unha cousa que tamén parece que teña empresa, dende a Xunta especialmente, que é ese proxecto para unha planta de tratamento de residuo téxtil, que vostede tivo oportunidade de estar nesa presentación. Como mira, que lógicamente interesante para Cerceda. Bueno, vamos a ver, unha vez que o lixo ven a Cerceda, que ese recurso está aquí, todo o que se faga para un aproveitamento circular, temos que estar a favor. Vale? Porque, lóxicamente, o aproveitamento do lixo e o evitar o vertido é algo fundamental, non? Se precisamente neste momento se subiu o canon de Sogama e se tuvo unha incidencia nos distintos concellos no recibo do lixo, foi polo modelo de incinerar e de verter. Vertido e incineración que van en contra dunha directiva europea. Por lo tanto, todo aquilo que xera un aproveitamento, vamos a estar a favor. Todo aquilo que xera emprego, vamos a estar a favor. Se ademais xera emprego tamén para persoas con diversidade funcional, máis a favor vamos a estar aínda. Se ademais é un investimento que probablemente o que ven a ser en execución material ronda os 12 millóns de euros, habrá que velo, porque de momento cae un anteproxecto, terá que haber un proxecto que o terán que xerar entre as 3 contratas que se presentan para intentar levar a obra máis a xestión da planta. Iso tamén vai ter unha incidencia económica no Concello de Cerceda. Por lo tanto, nós, como ben dixen, e aproveitando tamén a presencia de distintos cargos con responsabilidade da Xunta no acto, establecín o feito de que todo aquilo que sexa bo para Cerceda e que sexa bo para Galicia vai contar coa nosa colaboración institucional, non? É certo que Cerceda sempre vai exercer a súa soberanía en beneficio das veciñas e dos veciños, igual que o presidente da Xunta ten a obrigación de exercer a súa soberanía en favor dos galegos e das galegas. Cerceda leva sido moi útil para Galicia e nós, lóxicamente, buscaremos sempre que Galicia nos trate ben. Facelo sempre coas mans libres e moi orientados a facelo en defensa da soberanía das veciñas de Cerceda, que ao final son quen nos colocaron aquí
precisamente para que defendamos os seus intereses, e esa é a nosa máxima. Ben, falaban que para 2026, máis ou menos, a segundo trimestre, podría estar esa obra feita. O que sí está feito, ou polo menos se está facendo continuamente, e os veciños poden comprobar que así se fai, son obras, estradas, arranxos, cunetas, beirarrúas, todo isto, sendas peonís, incluíse moitas delas, por exemplo, nas obras de Plan de Obras e Servicios da Diputación. Últimamente, no último pleno, aprobouse o POS 2025, pero sabemos que quedan por executar obras do 24 e do 23, se non me esquezo. Fálenos destas obras e das que agora se aprobaron. Bueno, simplemente facer unha puntualización con respecto ao da planta de reciclaxe téxtil debería estar executada no primeiro semestre do ano 2026. De momento ainda se están facendo solicitudes vencelladas a trámites, incluso vai chegar toda a documentación ao Concello, que evidentemente tamén ten que informar favorablemente. Nos, nese sentido, toda a disposición. É certo que ten que haber unha fiscalización sempre, non só económica, senón tamén medioambiental, e que redunde nese interés dos veciños e das veciñas, do cal eu nunca me canso de falar, pero a partir de aí, sebo para todos, desde logo, toda a nosa colaboración poden contar con ela. Con respecto ao POS, efectivamente, vimos de aprobar proxectos por valor de máis de 1,9 millóns de euros, e eu creo que o que é extraordinario, enormemente, é o feito de que todo o plan de obras e servizos vai orientado a investimento. Calquera que faga unha revisión de como adoita acontecer na maioría dos concellos, verán que moitísimo dese gasto pois vai orientado moitas veces a gasto corrente, non? E nós tratamos de meter todo en investimento, e, lóxicamente, para iso, pois, hai que facer moita arquitectura cas contas, que lles vou contar, calquera o pode comprender. A partir de aí, eu creo que destacaría principalmente a obra de humanización do campo da feira, non? É unha obra que xa tiñamos un compromiso político dende fai anos de executala, constou no propio programa, vai permitir subir o nivel do que é a estrada, facelo cun adoquín, quedar ao mesmo nivel co resto do campo da feira. Para os eventos solicitóusenos moito iso, solicitóusenos que había moito que mellorar nesa praza, e nese sentido, se facemos unha valoración, calquera persoa da parroquia de Cerceda entenderá que a praza da Feira das Nenas da Silva é de envidia, porque ten moitísimo máis espazo e é moitísimo máis funcional que a do propio Concello de Cerceda. Por lo tanto, reduciría o tamaño da fonte, lóxicamente é algo histórico e seguiría aí presente, a vexetación máis característica, estou pensando especialmente nos carballos, obviamente, permanecerá aí, quedará todo a un nivel e eliminaránse as barreiras arquitectónicas que son fixas, ampliarase o propio espazo da praza, aproveitando tamén aquela zona verde que neste momento é prácticamente inservible, cubrirase o parque infantil, algo especialmente útil nos meses de outono, primavera e inverno, e tamén se dotará aquel cuarto que temos ao final pegado ao propio parque infantil duns baños, non? Que ao final tamén son algo moi agradecido. É certo que se poden instalar baños desmontables nos distintos eventos, pero iso ten un custo, iso ten unhas dificultades ao final da operatividade, e ter ali uns baños instalados que nos sirvan para determinadas ocasións, eu creo que vai ser acollido dun modo moi favorable polas veciñas e polos veciños, sobre todo porque tamén foi algo que viñeron solicitando, non? Ese é o noso interés por humanizar, por comezar a facer máis bonita toda a parte que ten que ver co campo da feira, e a partir de aí do casco urbano, paso a paso, sen presión, traballando co mesmo rigor e coa mesma serenidade que o fixemos sempre, pero con toda a ilusión do mundo. E despois nada, seguir contratando, neste momento están en contratación obras que teñen que ver co pós do 2023, e sairá tamén en breve a contratación obras que teñen que ver co pós do 2024, pero non hai que cinguirse tan só ao pós. Falábamos antes das obras de transición xusta, falamos tamén da obra do IDAE que neste momento está en execución, que é a senda pionil de Ribasoutras á zona de Casaldabre, falamos do propio Agader, que vamos a ter que aprobar un par de camiños dentro das axudas do Agader, da Xunta de Galicia, que tamén nos prestan ano a ano, e ese ritmo ten que ser continuo. Eu decía un día en Radio Voz de Bergantiños que retaba a calquera que veña a Cerceda e me diga que non hai ningunha pala traballando en todo o territorio. Sempre a temos, é así, sempre temos un ritmo continuo, un ritmo que non atende a cuestións demoscópicas, que é obvio que se ve
e que é indiscutible, non? E nese sentido vamos a seguir traballando con todo o interés e todo ese paquete de obras que aprobamos, ao final veñen de demandas de veciñas e de veciños e tamén de outras cuestións que nós vemos que son moi necesarias. Sin dúbida, a obra estrela, a obra que máis nos ilusionou, a obra que marca unha diferencia sustancial, pois é esa obra de humanización do campo da feira que nos enche de ilusión e estamos desexando vela desenvolta e, sobre todo, o que é máis importante, ver os eventos e todo o que ali se vai a producir, porque, ao final, quen fai útil os espacios públicos é a xente, a actividade da xente, o movimento, non? O Partenón é importante, pero é importante por todo o que socialmente significou e sigue significando. Ao final, a Praza do Obradoiro é importante, pero é importante por todo o que ali se desenvolve. Cando a xente fai cousas, é cando o territorio adquire toda a súa relevancia e que con esa concepción, humildemente, nace a obra de humanización do campo da Feira da Cerceda. Moi ben, pois, alcalde, a min xa non teño máis tema, non sei se vostede quere aclarar algo máis ou quedamos citados xa para a seguinte semana ou cando vostede poda. Bueno, como sempre, estou aberto a aclarar calquera cuestión que se me requira, con toda a humildade do mundo, seguramente, moitas veces, con moitas equivocacións, pero asumir que nos podemos equivocar e que somos seres humanos é tremendamente liberador. Cando un pode camiñar con esa tranquilidade, agradecendo o feito de poder estar aquí e agora no lugar onde estou, é algo tremendamente agradable, non? Que nos resulta moi reconfortante e nós estamos contentos de poder facer o traballo que vimos facendo, como ben antes decía, e para min é unha gloria calquera cuestión, calquera pregunta, inda que sexa máis incómoda, trataremos de resolvela sempre da mellor maneira posible e con toda a humildade do mundo, que é moi importante. Pois moitas gracias, alcalde, teña unha boa xornada e quedamos citados para a próxima vez. Gracias a vostedes, gracias. Tamén a todos vostedes, gracias por estar aí, saúdos e moi boas tardes.